A programación do mes das letras contará en Ribeira cun broche de ouro musical. O 29 de maio terá lugar un concerto no Parque García Ballón cun cartel de luxo composto por Aldara, Novelouro e varios DJs locais. Este día 29, a partir das 10 da noite, imos promover unha xornada que se chama Fálame así, cántame así, Xuventude de Ribeira, na que teremos como cabeza de cartel un dos artistas da música urbana de moda en Galicia, que é Novelouro, que vai a estar acompañado tamén de outra artista galega da comarca, neste caso, unha artista rianxeira como é Aldara, coñecida por ter participado recentemente en Operación Triunfo. Vamos a complementar esta xornada de música en galego con artistas, como digo, de talla, podemos dicir, nacional, con DJs locais, neste caso está Mateo Abelleira, está Diego Tercero, está tamén Mateo Fajardo. Aínda que o inicio do concerto está programado para as 10 da noite, o espectáculo dará comezo unha hora antes coa actuación dos alumnos do curso de DJ que este mesmo sábado arranca na Casa da Xuventude. Este próximo día 2 vai a comezar con ese curso de DJ que ten todas as plazas cubertas e que trataremos de que todos esos pequenos artistas que comezan a desenvolverse no mundo da música teñan tamén a súa cabida nesa xornada do día 29 que poidan ser teloneiros, neste caso de Novelouro e de Aldara. Polo tanto, vamos a promover tamén a xente xoven e a todos os pequenos artistas. Agardamos que este curso sexa tamén exitoso. É un curso que ademais vai rematar o día 30 e, polo tanto, o día 29 creo que é un bom momento para que poidan facer as prácticas acompañados xa de artistas consolidados. O obxectivo desta actividade promovida pola Concellería de Xuventude e Educación en colaboración coa Secretaría Xeral da Lingua é fomentar o uso do galego entre a mocidade a través da música.